Bueno, hoxe vimos falar de Vigo, vimos falar da nosa cidade. A cidade, eu levo 50 anos en Vigo, casi son os mesmos anos que coñezco a Salva. Salvador e eu, bueno, iso que coincidimos no Concello de Vigo, na primeira Corporación Democrática, e xa daquela discutíamos sobre urbanismo, sobre si nos baixos había que ter soportais ou tiña que haber baixos comerciais, sobre como urbanizar determinadas rúas de Vigo que resulta que todavía non eran da cidade, que todavía eran do misterio. Xa daquela sabíamos, penso, que a cidade hai vos facendo todos os cidadáns co que precisamos, os que simplemente queremos vivir, educar os nosos fillos, os que queremos facer negocios, os que buscan amigos, os que queren pasear. Tamén temos que ter en conta os cidadáns, efectivamente, os que veñen visitar, pero moitas veces a situación actual nos leva a pensar si os e todos os cidadáns que necesitan os servizos que a cidade ten que proporcionar, as escolas, os mercados, os centros de saúde, os centros de día, están pensados para eles ou non están pensados para eles. Pero a cidade é como a imos facendo, pero tamén como ela nos obriga pola súa topografía en sí, pola habitación, as actividades que os seus habitantes dan. E como Mairen decía Salva cando debo dar esta charla, cando le pedí, él me dixo, sí, pero quería ayudar a que pudiéramos leer a cidade para comprendela, para ver cales eran os problemas e tamén cales poderían ser as solucións, pero que o primeiro que teníamos que saber era comprender a cidade. Por tanto, dou as gracias porque sabemos todos que se alguén nos pode axudar a ler a Vigo é precisamente unha persona como Salva que ten o conhecimento e a experiencia non só como arquitecto, sino tamén como cidadán de Vigo para darnos esas notas que necesitamos. Moitas gracias. Bueno, gracias Teruca por esta introducción tan agarimosa. Gracias a todos por desplazar hasta aquí para estar en esta charla. Efectivamente, por primero me tenéis que parar, non se sabía moi ben por qué, me daba unha liberdade tan grande que era un compromiso, non, bueno, para, como ti veas, entonces, bueno, de pronto me saliu o título, o primeiro, bueno, ler a cidade, porque se comprendemos a cidade, podemos ter unha opinión argumentada, que ter opinións argumentadas. Esto me recordo que cando estudiaba, e algún compañero que estudiaba, Saite Doita, un catedrático que dirixiu a miña carrera, sempre nos dicía, cando alguén dicía, non, que aquí falta, sempre nos corresía e dicía, non, antes hai que mirar o que hai, porque para saber o que falta, o primeiro é que hai que mirar o que hai. Esa metodoloxía era sagrada. E aí me apareceu o título de primeiro leer a cidade. Renzo Piano matizaba un pouco, preguntarles unha vez, bueno, a cidade, ele contestou, basta con escoitala, porque nunha cidade, cada rúa, cada praza, cada curruncho, cada parque, conta un conto, ten unha historia, ten unhas afectividades, entonces hai que escoitar a cidade. Bueno, unha forma de leela, escoitala, é prácticamente o mesmo, non? Ben, o seguinte é dicir que a cidade ten
fisiología moi larga, moitísimos anos. Aí, hai uns días que estaba aquí Manolo Bragado, o campo de Granada, que leva 25 anos minuciosamente tocando. É impresionante, porque sempre ten temas. Os arquitectos centrámonos máis nos aspectos físicos, pero hai protagonistas, os historiadores, os cronistas, que tocan máis a faceta máis humana. Eu voume centrar un pouco nesa visión máis arquitectónica de a cidade como obxecto físico certo, cargado de actividades humanas da xente. Achega o micro, por favor. Sí, de cerco, porque... Ben, como decía antes, Seruca, ler a cidade para que? Podese ler a cidade por un placer intelectual, estético, de coñecemento, literario. Pode haber un inversor inmobiliario que teña que ler a cidade para tomar unhas decisións correctas, todas as decisións que existen. Entonces eu vou a contar un pouco a lectura de un arquitecto, que os arquitectos somos bastante utilitaristas. Temos unha faceta artística, pero unha faceta utilitaria. Ao final, se nos chama para resolver problemas. Un problema pequeno nunha casa ou un problema grande nunha cidade. Entonces, ese sentido utilitario da visión de lectura pois pugnaste aquí. Do Gavillo do Ollo vou pois falar logo tamén do Pesón, porque ten conexión que a xente preocupa o Pesón porque se acabouse o Orenpín, está preocupado. Digo, bueno, vamos a ler a cidade, colateralmente irán aparecendo en comentarios sobre o Pesón. Bueno, vamos a facer foco. Eu tiña unhas imaxes para apoiar un pouco, sobre todo en cartografías, en mapas, pero os explicareinos sin imaxes. Centrarnos. Vigo está no noroeste peninsular. O primeiro, para un observador, é que estamos nun lugar onde, a pesares de que intentouse tal, non hai unha Barcelona. Se oye moi pouco, sabe? Non hai un foco. No sé, é cuestión de cargos. Algo pois máis enriba. Non hai unha Barcelona aquí, a pesar de que Palacios nos puña aquel palacio regional arriba, non hai unha Barcelona. Penso que un dos grandes patrimonios do asentamento territorial en Galicia é ter 7 cidades de tamaño medio, espalladas e logo atendidas por unha trama de vilas que funciona razonablemente ben. Isto é unha característica importante. Logo, o seguinte, posicionalmente, estamos entre os mares do norte e os mares, o estreito mediterráneo, que iba cara ao Levante, a zona de Gaza, e estaban as escalas de Levante. Entonces esa conexión pasaba por aquí. Indo para atrás, a introducción a facía con un mapiña das localizacións dos centros de castros que hai en Galicia. Por qué? Porque hai tanta similitude entre esa non focalización actual e a historia que tiña un espallado, pero un espallado concentrado, porque os castros, como eran unhas estructuras defensivas que aproveitábanse do terreno e logo se facían obras de mellora, obras arquitectónicas para garantir a seguridade, fosos, muros, etc. Pero aí había unha sociedade que tiña un modo de asentamento que era nucleado pero espallado.
pero nucleado, ¿no? Hai un autor recente, hai un libriño, Centas Castresos Romanos de Francisco Xavier González, que, bueno, que a mí me parece que ilustra moi ben que antes de a comunicación esa entre os mares, na propia zona de aquí, no entorno atlántico, había un movimento e unhas conexións. De feito, os castros se alimentaban no territorio que había ali. Eu vivo en Nomallo, ali está o castro de Montalegre, no Museo Provincial de Pontevedra. Hai contrapesos que se utilizaban como artes de pesca, o sea, os castros nas días, esses días aí está aparecendo, se está excavando un castro, o sea, tamén os castros tiñan esa relación antigua co mar, que logo vino para ter ao longo do futuro. Entonces hai certas analogías. Gústame dese pasado, o reseña Francisco Xavier, falla a hipótese de que era unha sociedade igualitaria. Era unha sociedade igualitaria porque non había unha hegemonía un castro sobre os outros. Bueno, unha reflexión interesante nesta sociedade de desigualdade que estamos a vivir agora. A terceira imaxe que tiña que aparecer aí é un mapa precioso. É un mapa marítimo de España de 1789, ano da Revolución Francesa, e como todos os mapas marítimos, sabedes, como os derroteros, eles miran dentro do mar. Entonces a ría de Vigo está mirada dentro do mar. O primeiro que aparece en primer plano é as Islas Cíes. A data esa de 1789 iba a empezar o século XIX, que é o século en que está Vigo. Ese mapiña que podemos ver aquí está ría, impresionante, unha ría que impresiona tanto que utiliza a doble página para representar a ría. E miras, Cangas, Vigo, Bayona e tal, está casi igual. Non hai unha diferencia notable, importante. Eso introducenos unha reflexión que me parece especialmente interesante. Si nos atlas marítimos o xente que estaba no mar chamalle atención esa bahía, que ocurre para que de repente no século seguinte estalle Vigo, pero pasen menos de 100 anos, pasaron de 3.000 e pico habitantes a casi 300.000, a 260.000. Bueno, eu creo que unha das explicacións é que un porto, unha bahía destas, ao final é un porto natural. Un porto natural, cando as embarcacións son pequenas, sirve unha playa de calquer sitio. Pero conforme a tecnoloxía naval vai cambiando o tamaño dos barcos, bueno, é importante consultar o derrotero das líneas galegas cando te dice que a ría de Vigo caracterízase, aparte por o seu tamaño, porque non ten ningún escollo, así como a ría da Luz, preciosa e tal, pero está chea de escollos. E para xente que anda por o mar, os escollos tapanse e destápanse, é un problema. Logo está protegida por así, ten unhas características excepcionais. Cando os barcos fixeronse grandes, con unha grande eslora, claro, aqueles buques non se movían como os transatlánticos que vemos aí, que eran como unha peonza sobre si mesmos. Necesitaban unha ría destas. Claro, era un privilegio extraordinario. Hai que ter en conta outro tema importante para explicar o que pasaría no século XIX co Porto de Vigo. É un porto que non é unha bahía de río como é Lisboa, como é o Porto, como é Londres, que
do tema de Londres, pois hai algunha curiosidade que preparei de charlas que se me ocurría. Joseph Conrad, cando conta No corazón das tinieblas toda a historia do Congo e tal, donde o narrador se confunde donde está, realmente está descrito todo o Congo, pero están esperando en toda a narración a que suba a marea no porto de Londres para poder sair. Ese era o porto de Londres. Claro, a ventaja estratégica que tiña Valladolid era absolutamente extraordinaria. Eu creo que este é algo que explica moito o que pasaba na cidade. Ben, esta ría que estaba, penso que chamaba a ser un porto, e de algún xeito o foi sempre. Entonces a seguinte imaxe era outro mapa, uns mapas preciosos xa de Eduardo Cabello, que foi o ingeniero que se planificou o Porto de Vigo. A cidade, bueno, foi complicado planificar, pero o Porto de Vigo foi planificado por Eduardo Cabello perfectamente e foi ejecutado casi como estaba planificado. É interesantísimo os planos portuarios, porque nós estamos acostumbrados a ver as fotografías das montañas, dos montes, tal, pero non temos a costume de ver a batimetría. Claro, para os ingenieros portuarios a batimetría é fundamental. Entonces ves como o muelle transversal sale así, porque sale, vai máis tendida arriba por aí e sale disparado buscando cota. O muelle de transatlántico está en diagonal, está exactamente paralelo ás batimetrías, que son as líneas topográficas que están baixo do mar. Entonces é unha correspondencia exacta de o que te dá a natureza e as adaptacións que tes que facer para mellorar esa naturaleza. E inmediatamente con esas características o seguinte é que a seguinte lectura é mirar para arriba, chama a atención que entran os grandes contenedores, todo isto, entran en Tebateas. Estamos acostumbrados a eso, pero é algo absolutamente excepcional. Esa mestura de poder ter un grande porto con unha riqueza biolóxica extraordinaria, porque hai topógrafos que non podían explicar o nordés, como move as aguas adentro e fora, e deixa alimentar o marisco, entre outras cousas. Entonces, esta coexistencia entre unha naturaleza que é un sustrato de riqueza alimentario para a población, para a agricultura, que a industria é a característica máis, penso que máis chamativa do Porto de Vigo. A seguinte imaxe era o Val do Fragoso. E aquí coño un mapa que sea magnífico, de que grandes logros científicos de Galicia, que é o mapa de Domingo Fontán. O mapa de Domingo Fontán, este foi un sabio, un ser absolutamente excepcional, que viaxe un punto de Galicia e conseguiu en aquel momento facer de Galicia un mapa que non tiña Patagonia do mundo, España, nada, con unha precisión que ora colles o Google Maps. Bueno, ese mapa, sobre todo, ten unha expresividade os valos. Ti colles o Val do Fragoso e te podes quedar horas mirando o Val do Fragoso, pintadinho o río e tal. O Val do Louro, igual. O Val Miñor, excepcional, perfectamente marcado. Esa expresividade é
a base da maior parte das lecturas que logo surgen de Vigo, porque antes falei do Porto, da Bahía, pero é que Vigo ten un paradoxo enorme. Como antes dicía, non ten un gran río, que ten consecuencias logo para as comunicacións, porque normalmente as cidades que teñen un gran río que cheja, por aí entra o tren, entra todo, hai unha conexión, Vigo, eso non hai. Pero hai o Val do Fragoso, é un val extrañísimo, porque é absolutamente paralelo á ría, paralelo á línea de cornisa do mar. Hai unha dorsal que colle toda a zona desde Colla, está no Calvario, e por medio está o Castro, e fai unha cuenca vertiente de ría, digamos, moi breve, e logo o val está detrás. Isto só plantea o tema. Chama a atención a ría, pero logo o Val do Fragoso está aí. Aparece unha pregunta, bueno, o Castro era como Castro que vos decía antes de do Mayo, que se ve que vivía do mar, o Castro de Vigo, que miraba ao Val do Fragoso, miraba a ría, onde miraba atendía as dúas. Hai unha reflexión interesante, porque aí aparece tamén un rasgo identitario de Vigo. Ben, Val do Fragoso. E a ver, como non teño aquí as imágenes, para que me poña un pouco de orden. Val do Fragoso é o 5, pero hai máis en 5, hai máis en 6, hai máis en 6. Sí, bueno, esto era algo que sin tener más non podo explicar. Eran os eixos e coordenadas. Como estábamos a falar da lectura da cidade, a lectura visual ten seus códigos propios. Hai uns códigos de lectura. Cada quen pode facer unha lectura distinta, tanto dun libro como da cidade, a lectura máis personal, menos personal, pero bueno, sempre hai uns códigos. Hai unha investigadora, unha profesora da Universidade de Boston, que era cando eu estudiaba no ano 73, había un libro magnífico que era A sintaxe da imaxe. Ela é Donis Dontis. Entonces Donis Dontis facía uns dibuxos, porque ela estaba na línea holística de todo isto. Entonces te collía 4 cuadradiños de ser unha cidade, e logo unhas líneas de referencia dende un cuadre, de que eses 4 cuadradiños estén nunha esquina encuadrados en un rectángulo máis grande, aquilo é o mesmo, pero a percepción visual, a lectura é distinta. Entonces, hai uns movimentos aí, según os eixes de coordenadas, que fan que as lecturas sean distintas, sendo objetivamente o mismo que se lee. Iso non está feito con investigación, non son unhas teorías. Isto é moi importante, porque, por exemplo, ti podes ver Vigo, este que falamos da Bahía, tal, pero segundo o veas dentro da coordenada do concello estrictamente de Vigo, o que ves queda encuadrado visualmente, perceptivamente, e, por tanto, desde o punto de vista lector, distinto que se todo o encuadre é a área metropolitana de Vigo. Varía muitísimo, non? Entonces, esos temas de lectura, ser conscientes que as lecturas poden ser personales, pero que hai códigos de lecturas. Donis Dontis é moi bonito, ten eso moi investigado, a percepción exactamente do mesmo non é se o teu encuadre de referencia o do teu barrio, un ámbito universitario, por citar da Universidade de Vigo, que é unha cuestión moi interesante porque está fora da cidade,
cómo se percibe Vigo, ya en un ámbito universitario, en un ámbito dos que vivimos máis cerca do centro da cidade. Analizados en esas diferentes coordenadas, hai unha certa constante en todos. Vigo normalmente aparece como unha especie de Saturno do sistema urbano, porque ten unha cantidad de núcleos, o Fragoso que vos decía antes, está cheo de núcleos. Ahora hai un espallado de vivendas, pero en origen eran núcleos parroquiales perfectamente definidos, todos eles. Bueno, vamos, como non tiños imágenes, ben, vos falaba do Val do Fragoso e da Riba. Hai algo que ten un protagonismo extraordinario, xusto un eixo destos perpendicular que corta o Valle do Fragoso e a Riba é unha línea recta que collamos de la Restinga da Laxe, pasando polo Cascovello, polo Castro, perpendicular a Riba. Eso divide totalmente Vigo Este de Vigo Oeste, e non se lle escapou a un personaje tan genial como Antonio Palacios, que sabedes que todo o protagonismo o puso nesa cresta perpendicular. Eu aquí, pues, tiña a planta de alzado desa cresta de Antonio Palacios, que o primeiro que lle chama a atención de Vigo é eso. En definitiva, é esa cresta que ata o Val do Fragoso Carriá. O sea, eso dalle a unidade a Vigo e a fai físicamente. E non só a Vigo, porque ele colocaba o Palacio Regional arriba de todo, o Concello, as oficinas, iba todo por aí, e logo xa facía unha ponte pola beira mar para conectar ca zona portuaria cos muelles. Que logo se fixo, está feito. Esa tiña planteado. Ese outro eixo é fundamental, porque nos ata a Bahía, o Porto, e nos ata o Val do Fragoso. Son as dúas identidades básicas. Ben, como este encuadre, pasaríamos a outro punto, que esa expansión portuaria que protagonizaron os industriais, toda a industria pesqueira, todo o naval, e que foi unha explosión brutal. Evidentemente, aí hai unha burguesía que se vai a instalar en algún sitio físicamente, se vai a instalar en algún sitio. Entonces aí había un núcleo del Cascovello. Entonces, ese século XIX de transición que viene del tempo, hai unha traducción arquitectónica que é o ensanche da cidade. O ensanche da cidade de Vigo, falamos do Cascovello, falamos do ensanche. Bueno, ten unha superficie de unhas 60 hectáreas, non é moi grande, está moi acotado porque está entre o mar, ese eixo perpendicular que o Cascovello, digamos, polo interior, polo sur, polo leste, xa aparece a estación de ferrocarriles. Sabedes que esta estación de ferrocarriles de toda a cidade marca xa hai unha frontera. Ese Cascovello desa burguesía arquitectónicamente é algo excepcional, porque ademais tuvo unha fotografía que tiña igual que do ano 56, se veía perfectamente a cantera do Monte da Mina, e de aí saliu toda a pedra do García Ramón, de todos estes edificios. E bueno,
aparte da burguesía, os canteiros que había por aquí, non? Xente altamente cualificadas, como constructores, como oficiais, porque non é fácil facer o que miramos aquí, o miramos feito, pero non é fácil, es que nos dedicamos a construcción desas escuadrías, desas pedras como están, con superficies alabeadas por diante, é complicado. Entonces, o ensanche de Vigo é indudablemente o mellor de Galicia. Non hai outra. Na Coruña non hai un ensanche como Vigo, por suposto, en Santiago, en Lugo, en ningún sitio. Eso en Galicia, pero que non o poño a comparar con ensanches de fora, e non é fácil encontrar un ensanche da categoría do de Vigo. Estaba relatando con un tema, porque logo falarei de como crece a cidade. Como vos digo, estaba tan delimitado e tan constreñido que cando esta cidade está expansionándose, por onde crece o ensanche? Chega un momento que non ten moi por onde crecer, empezou a crecer por a Gran Vía. O primeiro tramo da Gran Vía hasta a Praza de España, por a retícula, sí, forma parte do ensanche. A partir de aí xa non forma parte. Problema con Sánchez de Vigo. Cando Vigo decide por onde crecer, logo falaremos das vivendas dos traballadores, o ensanche utiliza os solarios as casas dos avós. O resultado é o que hai aquí en Vigo. Pois crece para arriba. O magnífico edificio que teña a fachada de cantería de 2 alturas, 3 alturas, pois se le fan 2 máis ou 3 máis añadidos. E o plan especial o permite. Isto non é así todos os planes especiales. Vamos a Madrid, nos a zona do centro de Madrid, e non ten estos añadidos. Aquí foi unha solución que no seu momento se arbitrou porque as costuras estaban moi delimitadas. É un pouco a explicación. Esta explicación creo que tamén explica por qué ahora se acaba de aprobar para encherar Novo, pero para encherar Novo a zona máis central de Vigo non a toca, dende Beiramar hasta Rua Venezuela hasta Lepanto, todo eso leva 20 e tantos anos con un plan antiguo de caer. ¿Por qué? Porque revisar eso incluso muy incómodo para los profesionales del urbanismo. ¿Por qué? ¿Qué haces? Santificas esas previsiones de añadir algúns edificios que non teñen engadido eses pisos, ou te enfrentas e reduces, entonces aí queiman as mans. E queiman as mans os temas que realmente son problemáticos, porque objetivamente lo son. Bueno, esto é unha reflexión sobre o ensanche. Como vamos a hablar técnica? Bueno, o ensanche, por decirlo de alguna forma, industrial. Na explosión esa que vos dicía, a industria tamén ten que expandirse. Aquí si vou a unha opinión, porque creo que non entender o carácter metropolitano de Vigo é algo casi inexplicable. No vuelo americano do 56, xusto mirase a ubicación de Citroën preciosa, porque está toda con unhas parcelas pequeñas que son unhas huertas imposibles, porque o Lagares desembocaba por aí, era a única zona que había llana, e por entonces aí entrou o Citroën. A industria que había estaba pegada a Beiramar e utilizaban, como en todas as cidades, tamén pegarse aos ríos, porque bueno, tamén había un problema de vertidos, e normalmente porque nos ríos tamén hai superficies horizontais. Pero así se industria de Vigo que era pequena, entonces salta fora. Nos anos do franquismo, nos anos 60,
o polo de desarrollo Vigo Porriño, se plantea Vigo, xa se plantea Vigo Porriño, e se carga as marismas de Porriño, claro, porque aquí non había sitio, como vos decía, en un valle hai unhas crestas e non había sitio, e Vigo Porriño, e a industria de Vigo sigue a crecer por fora. Logo, pois a Nigrán, a plataforma logística Salvaterras Neves, por todo o de Nigrán, ese ámbito metropolitano, algo máis camuflado que é o efecto Moss, que son naves dispersas que normalmente están na raya, e que utilizando incluso os caminos antigos hai pequenas naves, pero que unha implantación industrial tamén hai. Bueno, entón, que non presida totalmente a idea metropolitana en Vigo, todas as actuacións, os planteamentos dun plan xeral, etc., para mí é algo casi inentendible. Ben, esa é unha reflexión que logo se pode ligar con temas concretos do plan xeral. Bueno, antes vos falaba de Antonio Palacios, que efectivamente foi un arquitecto visionario, tiña unha curiosidade, porque realmente ele era un arquitecto, facía detalles constructivos. Aquí temos todos os edificios del que, por certo, en toda España non hai dos edificios magníficos de Antonio Palacios situados un cara a outro, xuntiños, aquí na esquina. E ademais, con algo, un é das primeiras obras, o García Barbón, e o outro un edificio tardío. E se nos fixades el trator, isto que sempre dicimos os arquitectos, e o marco de adorado, el traslada, tanto no García Barbón como no Bancaviñas, traslada o basamento moi parecido. Bueno, pois, sorprendentemente, Antonio Palacios se plantea un plan comarcal. Este hombre que andaba cos detalles constructivos, se plantea un plan comarcal. O sea, él ve perfectamente que isto está todo cheo de núcleos parroquiales, chega hasta Paxón. Eran unhas ideas, unhos bocetos, pero isto non realizou. Se realmente o plan de Antonio Palacios non colapsou co golpe de Estado que acabou ca República, porque realmente ese plan, como todos os planes, sería revisado, modificado, os edificios excesivos, algúns que había no centro, porque a evolución cultural dirá, non vamos tirar isto, pero eso serían adaptacións. Pero Vigo podía ser outra cidade, porque en aquel momento, no ano 26, Vigo estaba todo por facer, e non era o centro, pero que habría unha visión metropolitana precoz en toda España. Estaba aí rocetada, estaba aí planteada. Foi unha real desgracia a desaparición do plan de Antonio Palacios. Hai uns tópicos que sempre se di que Vigo non houbo planeamento, bueno, Vigo tuvo a oportunidade maravillosa de que Antonio Palacios fixera un plan que chegou a estar aprobado. Estuvo aprobado como 3 anos. Es máis, eu escribí un artigo co chanfrán do Banco de España, sabe, porque estaba Vicente no ano 39, cando deron a licencia dese edificio. Antonio Palacios, quizás para abrir a vista hacia García Barbón, el tiña unha alineación aí, e este proxecto ajusta esa alineación. Unha especulación mía, pero eu cotejando, estaba aprobado, e mirando os planos, digo, hostia, esta línea, porque é o único chanfrán que hai en Vigo. Ben, estuvo aprobado, non saliu para adelante.
Sí, déjame pasar un pouco, pois se decía, a burguesía, un Sánchez burgués e tal. Bueno, os traballadores onde viven? Hai unha válvula de escape, unha válvula de escape, pero que é o Val do Fragoso? O Val de Fragoso é unha parcelación rústica, pero unha parcelación moi pequena. Mírase no vuelo do 56, no vuelo americano, unha parcelación moi pequena. Entonces, cando a lei do suelo do 56, é dicir, que hai que urbanizar, aquí se fixo un plan no 71 e se marcaron os núcleos parroquiais con unhos planes espaciales e como a idea se dixo, veña, vamos a desenvolver esses núcleos, que era o que había. Claro, se puseron unha lei do chan que quedou na súa ejecución era imposible implementar porque non estaba pensado para aquí, nin para aquí nin estaba moi pensado. E entonces apareceu a figura dos afectados. O que se trataba de desenvolver, que eran os núcleos, quedaron bloqueados e pasaron a ser afectados. Aparece a figura dos afectados. Entonces, os afectados, normalmente, esas familias que están en San Andrés de Comesaña, en Membrie, pois teñen fincas ao redor. Entonces, todo o mundo construíu nas fincas solar. E isto levou a aparición de outra figura, que é a infracción urbanística. Bueno, é unha infracción urbanística que o amparo residual que permitían 0,2 metro cuadrado por metro cuadrado edificable, aí podes facer unha casa, e que logo como terrenos tan pendiente, non se sabe moi ben como mides alturas, non sei que, era a válvula de escape. Eso que os urbanistas estamos en chamar feísmo era que as hipotecas en aquel momento non se estilaban. Entonces a xente iba facendo a casa ao longo da súa vida. Así. Eso explica que todo o Val do Fragoso, de ser un val perfectamente nucleado nas parroquias, pasou a ser un espallado de non de núcleos, sino de vivendas, en concreto de vivendas. Esta é unha característica de Vigo, como as cidades de Galicia, que quedou no texto, pero que aquí é especialmente contundente, e ademais é especialmente contundente porque contundente é o Val do Fragoso, o protagonismo do Val do Fragoso no asentamento, no propio asentamento desta cidade. Teruca, isto é importante dicirlo. Iba a falar do tranvía, porque realmente se houve un planeamento mío foi o do tranvía. O tranvía é algo admirable, como o de Antonio Palacios. Esta cidade tuvo a fortuna que, bueno, en aquel momento coincidiron unha serie de mentes do mundo empresarial e que foron unha vanguardia. Estas casas dos traballadores que digo que están espalladas por aí, a mobilidade era o tranvía. A mobilidade era o tranvía. Funcionaba perfectamente. Pero logo, aparte, había unha osadía, que era unha compañía distinta a de Porriño, Mondariz, pero que estaban sincronizadas, e que a pretensión era levar hasta Portugal sabía, hasta Tui. Non estamos ni siquiera sabido como vamos a chegar con ave ao porto. Todavía non se sabe ni por onde vamos a pasar o río. Bueno, pois outras vías xa estaría casi ali plantado. E non falo máis outro río. Dos pezóns. Antes vos dicía que o planeamento realmente sempre existe. O plan actual que estuvo vigente hasta agosto, os planeamentos teñen un proceso, teñen un avance, unha aprobación inicial, unha aprobación profesional e definitiva. O plan que vigente hasta hai uns días, cando se empezará ese plan?
Peruca seguramente o recorda. No ano 80 se contratou o equipo de López Caldeira para fazer un novo plan de Vigo. Bueno, pois ese plan que traballamos na primeira corporación democrática e logo aprobouse xa no 84 aprobouse aquel avance absolutamente, que logo foi tirado abaixo porque se dixo que era bueno, que aquilo era irrealizable, que era utópico, cambióse radicalmente. Por exemplo, o tema da protección industrial é que se protexían casi todas as naves de Vigo, as naves de Canido, as naves de tal, as naves é ambicioso, porque todo isto tropezou xa enseguida con problemas, porque entrou a crisis industrial, crisis naval. Entonces os traballadores que se lle deben nóminas de non sei canto tempo, bueno, pois ese terreno, bueno, esa historia de Refrei, Casamar, tal, é complicada a gestión. Non quere nadie que lidiar con todo, non? Pero bueno, ese planeamento empeza aí, ten a aprobación inicial no 84, e logo a aprobación, digamos, do plan é do 83 e logo pasou 93. Moitas veces bueno, o plan de Vigo sempre foi un desastre, non foi tanto foi un desastre, foi que apareceu as autonomías, claro, porque a Constitución acababa de ser firmada cando chegamos ao Concello no 79, a Constitución estaba aí reciente, estaba as autonomías. Entonces no ano 85, en función das autonomías, en Galicia se fai a Lasca, a lei do suelo de Galicia. Entonces aí aparece un Cristo, porque xa os planes teñen que adaptarse a Lasca. Incluso hubo un contencioso naquela época importantísimo sobre quen se metía nas competencias que non seran tal. E todas estas trifulcas terminaban repercutidas no planeamento. Entonces había subsanación de errores na adaptación e tal. Forma parte da historia complicada de todos esos anos, pero tampouco hai que culpabilizar que nesta cidade fixemos especialmente mal. Bueno, era difícil, pero había unhas circunstancias que explican todo isto. Por rematar, o seguinte era unha reflexión sobre o tema medioambiental. Como sabedes, o plan de 2008 había sido recurrido, igual que este, pues estaban os recursos aí, e se habían gañado todos os recursos. E de repente, no último, tupan o plan xeral de Vigo por unha cuestión medioambiental. É unha historia curiosa, porque foi tremendo, porque ese plan queda totalmente en suspenso, o sea, non existiu por un tema medioambiental, pero que non por nada de que o plan diga ou deixe de decir sobre medio ambiente, sino por un tema de procedimento. Para entendernos, o medio ambiente, incluso na Constitución, ten un tratamento distinto da vivenda. O medio ambiente era un tema que andaba por aí. Bueno, pois está ben. Conforme a sensibilidade medioambiental foi crecendo, Europa empezou a legislar, empezou a mandar directivas, esas primeiras directivas europeas non lle facía caso ninguén. Aquí en España non se lle facía caso. Hasta que chegou, que entonces Europa sancionou a España por non adaptar as directivas medioambientales. En aquel momento, bueno, pois o ministro correspondiente pois dixo, pois nada, todo isto repercutido para baixo, hacia as autonomías e os concellos, a negligencia que era do ministerio, que foi sancionado por Europa,
meteronlle presión aos concellos. Entonces puseron en marcha os mecanismos estos que son completamente lógicos, que é decir, bueno, mira, antes que te poñas a definir un plan e que vas a facer, me vas a decir antes, consulta previa medioambiental, por donde vai, porque se vas moi equivocado, pues xa non avanzamos. Esa consulta previa. Bueno, o plan Xeral de Vigo foi suspendido porque non tiña esa consulta previa, que no momento que podía facerse xa estaba o plan feito. O sea, era unha irracionalidade absoluta, porque se o plan xa está feito, non está aprobado, pero xa está feito, como se iba a facer? Bueno, cal é o plan eso? Isto me leva a algo que é interesante, e somos todos conscientes. Os plans xerales non é o plan novo, o plan vello, non sei que, os plans xerales están feitos, os ladrillos de que están feitos é de outros, pero sempre son unha revisión, non varían tanto, pensión do outro, non varían tanto, varían nalgúns temas que logo son moi importantes, de viario, de concepción metropolitana, de tal, pero non varían moito, incluso algo que se fai un énfasis moi grande, que moi desarrollista, prevía moita población, prevía os planeamentos, e un planeamento fai crecer, decrecer unha cidade, son pequenas matizaciones. Digo, dende hai, desde o ano 90, prácticamente, esas gráficas de crecimiento prácticamente do ano 90 é horizontal, da cual con plan xeral diga o que queira decir, non por eso vai crecer máis grande ou vai crecer menos. É un tema que sí que estou sensibilizado con ele, que tal. Esas grandes historias macro, ecoplan xeral, neste momento creo que se fala moito de ellas, pero non teñen relevancia. En cambio, de algo que non se fala nada, que son as ordenanzas concretas, son fundamentais. A ordenanza é a que te permite construir dun xeito do outro xeito, que despois do COVID, isto o digo, eu vejo que escribindo, que este plan que tuvo o libro aberto para escribir o que lle dera gana nos últimos 5 anos pois-Covid, e eu todavía non vin que se teña enterado por aí nestes anos pois-Covid. A xente deu sesgos da importancia de introducir a natureza, de abrir as vivendas. Eso o pode facer unha ordenanza. Por poñer un exemplo tonto, unha ordenanza, a ordenanza obriga a facer soportales. Pois a xente gustará máis que todo sea soportado, pero bueno, tanto en Santiago de Compostela, en Vigo, ten certa utilidade nun sitio onde chove moito, e co cambio climático, aparte de chover, fai unha protección, un efecto parra ou algo así. Bueno, pois eso depende da ordenanza. En un sitio non é que aquí te obligan a facer isto, non te obligan. Entonces, unha ordenanza é a que te pode permitir facer as funcións que no cinturón suburbano de París ensayaron con éxito un equipo de arquitectos, Catón e Basal, que en definitiva aqueles bloques, pois como poden ser o secolla os envolven nunha crujía horizontal como de uns 4 metros, que eso fai unha sombrilla e te permite quitar os muros e acristalar, porque tenes unha protección solar pasiva. Esas arquitecturas están aí, están funcionando, pero se a ordenanza non te deixa facer, pois non o podes facer. Non o podes facer. Bueno, entonces hai un problema que en parte é político e en parte é un problema da inteligencia que rodea o mundo da arquitectura.
porque bueno, os funcionarios son arquitectos, os redactores son arquitectos, creo que eso é a mí que un plan xeral non teña un sesgo, ni siquiera unha inquietud de, bueno, pois este é un plan post-COVID, bueno, pois queda por aí. Obras ordenanzas, sí. Bueno, salto outro tema que traía por aquí. O último que vos iba a poñer era o podedes encontrar porque está na rúa no público do 25 de setembro, está a estarnos bueno, aí Micaela Cauer, que é a representante da Municipalidade de Viena en Bruselas, hai unha entrevista interesantísima, porque cando non vai haber forma de vivir en este momento, porque a vivenda se come unhos porcentaxes brutales dos salarios. Isto está crecendo, isto vai a ser un problema tremendo. Bueno, esta señora nos recorda, teñen 150 visitas de administracións de todo o mundo para ver o modelo vienés. O modelo vienés é un modelo que ten un 75 dos vieneses viven en aluguer. O sueldo medio que se come, que hai que adicarse a lei de vivenda é o 20%. Esto está bien. Claro, ¿de dónde ven esto? Pero bueno, pero é unha realidade que está aí, incluso pasando por Austria, pasaron gobernos máis de izquierda. Isto ven de máis de 100 anos atrás, cando a raíz da Primeira Guerra Mundial o Imperio Austrohúngaro cae, Austria queda reducida, incluso a agricultura, e teñen que dedicarse á industria, entonces buscan ter unha mano de obra barata. E a única forma de ter unha mano de obra barata é da que viven da xente. Curiosísimo, que problema que hai aí, é o tema que hai aquí. Entonces a municipalidade de Viena, entre as guerras, hai 60.000 vivendas, algunhas delas nos libros de arquitectura, conocedes o Karl Marx Hof, que é un edificio de 1600 vivendas, legendario na historia da arquitectura. Bueno, esa tradición de construcción de vivenda pública, o que nos indica ela, é que se mantuvo hasta hoxe, defendendo o patrimonio público, ensanchando o patrimonio público. E o tema da vivenda vai por aí. Todo eso de a VPO hai que poñelo entre comillas, porque o VPO inyectar cartos para quen? Hai un decreto do ano 85 curiosísimo, que empeza a falar de un VPO de rehabilitación. Creo que lo tenía por aquí. Non me do 85, é posterior. Entonces se plantea que de repente se dan conta de que en España hai 2 millóns de vivendas vacías e que canta máis se están a inyectar cartos en... Estou buscando aquí os datos para dar un pouco de precisión. Sí, saquei no do BOE número 131 de xunio do 93. Sí, do 93. No 93 estamos no cuarto mandato de Felipe González, que entra no 96. Nese momento final, alguén no PSOE di, pero isto, que pasa aquí? Que estamos metendo cartos vivenda protegida e cada vez hai máis vivendas vacías. Pero busquei, según os datos, porque ademais cita, isto está no INE,
cita os datos do Instituto Nacional de Estadística, máis de 2 millóns de vivendas desocupadas. Ti entras agora no censo do INE e casi se duplicou nos últimos 30 anos. O sea, sigue inyectándose dinheiro público por os sistemas da VPO, pero iso tamén era privatizado. E non só privatizado, que eran vivendas vacías. Por que? Porque a vivenda é un ben financiero, a xente que invierte en oro, invierte en bolsa, non sei, a xente invierte en vivendas, lógicamente, gran parte delas están vacías, porque ben, se non te obligan, bueno, pois vai subindo de precio, porque a vivenda sube, e punto. Claro, esas inyeccións masivas de cartos para producir vivenda vacía, constatado por o Instituto Nacional de Estadística, que non é unha especulación, é un tema para pensar no modelo. Cando escoito decir, bueno, que agora oblígase a que o porcentaxe do VPO pase do 30 ao 35, isto non significa absolutamente nada, non significa nada. Aí hai unha revisión que facer. Para cerrar, eu me refería a Josué de Castro. No ano 51 sacou un libro que se chamaba Geopolítica del Hambre. Geopolítica del Hambre, estudiou o tema do hambre, da fame no mundo, como estaba distribuída, e tamén o tema de que era unha cuestión de distribución, que era unha cuestión de distribución. En este momento, o que Josué de Castro denunciou, puso o dedo na llaga naquele momento, é que vai pasar ca vivenda, que ten relación con que te falaba de vivenda. A vivenda está subindo tanto que o escoitei aí pouco alguén no telediario que me estaba, mira, aquela rapaza dicía, non, é que comer ou pagar o piso é o que me queda. Bueno, este horizonte de futuro de comer pagar o piso traenos un pouco a ilusión Micaela Caboel dende Viena dicindo que ali funcionan as cousas de xeito totalmente distinto. Bueno. Primero porque é algo que importa que todos temos aí un pouco na cabeza. Eu comentei con Salva hai tempo, por exemplo, é certo que as ordenanzas que acompañan ao PSOE, que son de un momento que decía ser unha das partes importantes, son un pouco a posibilidade de solucionar o problema da vivenda turística, de ocupación de moitas vivendas libres por vivenda turística. Sí, a ordenanza, a ver, tanto o plan xeral como as ordenanzas hai algo moi importante que nos dicen, é unha ferramenta. A ver, un plan xeral, supongamos, moi malo, mediocre, ben utilizado, funciona estupendamente. E un supostamente estupendo e tal, públicamente utilizado, pois non sirve para nada, porque non ten cada ferramenta pasa. Igual que un piano, alguén saca unhas melodías preciosas e outros unha traballada, as teclas son as mismas, non? Entonces, os plans son unha ferramenta. Me preguntabas sobre as ordenanzas, se poden influir. Claro que poden influir. Sí, na vivenda turística, bueno, este plan xeral xa introduce un tema, a definición específica da vivenda turística. Primeiro a defines, eso te permite ir avanzando no regulamento porque xa hai unha especificidade. Eso é un avance, pero é un punto instrumental. Pero
Lo que hai que traballar, hai que afondar esa vivenda turística. Eu creo que neste momento, dada a situación, por exemplo, cousas, ninguna rehabilitación debería ser para vivenda turística. Claro, es una barbaridad decir esto en este momento, porque, bueno, una vivienda que foi pagada toda a cidade que está mantendo esa vivenda para ter esa vivenda, hai unhas infraestructuras non só de servicios, electricidade, de rúa, de tal, sino de ter unha escola cerca, un hospital, toda esa infraestructura. ¿Por qué tengo que utilizar un turista que pasa por aí desalojando a un vecino que realmente iba a hacer eso? Yo creo que ninguna rehabilitación debería ser para uso turístico, claro, porque non tema. Vamos ao Porto, é espectacular a rehabilitación do Porto, pero a rehabilitación do Porto se está facendo toda con vivendas turísticas. E iso así que ten. Bueno, vamos a ver. Me estás generando una desilusión tremenda con respecto a ese comentario que hiciste, referente a que los planes generales no aportan prácticamente nada, que es una continuidad, no hay nada que hacer, es como que es algo que casi es una extensión de lo que teníamos algo y prolongarlo, ¿no? Eso me genera un desasosiego tremendo, porque además es un poco una contradicción con lo que antes comentabas, el propio plan de Palacios. En la época en que se hizo, ese plan era tremendo, ¿no? Esa era una revolución total con respecto a un plan Seral, ¿no? Hay ejemplos más también claros, son la propia calle Policarpo Sanz, la Gran Vía, como se ha hecho, el propio barrio de Ocolla, ¿no oyes? Sí, sí, sí. No sé si... Sí. El propio barrio de Ocolla, ese proyecto que se ha hecho ahí, que es quizá de lo mejor que se haya hecho desde los últimos años hasta la actualidad, ese proyecto ha sido fabuloso. Curiosamente, a posteriori no hemos sido capaces ni siquiera de haber llevado ese mismo proyecto, haber llegado a la playa Samil, que se ha generado ahí un embudo que no se entiende, ¿no? Entonces, ¿cómo es posible que me generes ese desasosiego de esa manera? Anímame un poco. Sí, se les cuenta. Bueno, non te desasosiegues, evidentemente, en todo o Palacio, pues, é algo excepcional. Cita Escolla, que está feito, non estaba ningún plan Xeral. Non estaba ningún plan Xeral. E tengo que facer, para que tampouco es outro matizar desse tipo. Os plans Xerals, os primeiros que non creen nos plans Xerales, son os políticos. Mira, todo o afloramento dos arquitectos estrellas funcionou nos últimos 20 e tantos anos. Os arquitectos estrella eran unos legitimadores alternativos ao plan Xeral, porque como un arquitecto estrella di que hai que facer isto, logo o plan Xeral grandes actuacións importantes, porque escoller Madrid, Barcelona, digo de alguna muy importante, estaban no plan Xeral. Entonces tampouco hai que a eso que acabo de decir darlle tanta importancia. De un plan Xeral a outro non hai unhas variaciones tan grandes, hai unha variación a microescala que te afecta a ti, que de repente pois unha línea, hostia, pois aquí o vial me pasa a casa por aquí en Mapante. Eso así, te pode beneficiar un e outro, o que vai mellor resulta que te perjudica ao revés. Pero na grande escala da cidade non hai uns cataclismos na transición de elemento. Quere decir, por exemplo, creación de zonas verdes. Si hai unha voluntad de crear zonas verdes, pode
puedes crear zonas verdes con este plan, con anterior, con otro, con cabida. Se entregó por zonas verdes, por gestionar, que no se gestionaron, porque es difícil gestionar zonas verdes, porque un test cartos para poderte cagar con un teso o un test que movilizar urbanísticamente. É o que te quería trasladar, creo que sí. Hay, como decía, planeamiento de digestións largas, lentas, é así, para ben e para mal, pero é así. Me parece que hay una historia importante en la definición de la ciudad, de cómo va a crecer una ciudad. Porque si decimos que la ciudad va a pasar a crecer en 50.000 habitantes, está claro que los planes parciales pueden hablar de una edificabilidad del 0,8. Y si decimos que va a ser de 200.000, pues tendrá que ser de 1,2. Con lo cual, yo creo que es importantísimo, porque eso dará lugar a que si hacemos una menor edificabilidad, tendremos más parque, tendremos más anchas las calles, tendremos menos alturas. Me parece que la definición de cómo va a ser la ciudad en su crecimiento es muy importante. Sí. Vamos a ver. Mira, estás hablando de un tema que é o crecimiento. Ese crecimiento realmente se... O trasvase poblacional que houve do campo a cidade está estabilizado en Vigo, en todas partes. Hai outros movimentos que son os movimentos migratorios, pero que son unha sustitución. Pero físicamente a cidade non crece. Eso de que a cidade vai a crecer un plan, a cuadrícula de Manhattan. E podes dibujar a cuadrícula de Manhattan e tes unha cuadrícula e podes crecer. Mientras haya cuadrícula, sigue para crecer. Pero é que ahora eso se pasa. Eso se acabou. Non é que este plan é que me permite crecer máis. Logo, sobre o tema da edificabilidade, engañoso, porque a edificabilidade son metros. O sea, as zonas verdes teñen a mañía de ter un propietario. As zonas verdes das cidades normalmente, históricamente, veñen porque eran patrimonio eclesiástico, da nobleza, da corona, do Ministerio da Guerra, como Castro. Esas son as grandes zonas verdes. A partir de aí, as zonas verdes teñen que aplicarse. As zonas verdes, as edificabilidades que se fan ao lado, son para pagar esas zonas verdes. Son para pagar esas zonas verdes. O sea, eso de que por ter menos edificabilidade ten máis zona verde, non cuadra. Non cuadra. Aí os términos económicos influyen. Pero una última pregunta, si queréis, porque si no, pues é hora de marchar, de dar as gracias a Salvador por facernos. Con o micro. Darlle as gracias, Iba Salvador, por facernos pensar na nosa cidade, por facernos pensar que, claro, tampouco é tan fácil decir agora, oi, o plan de Palacios, é que agora todo eso que vai construir xa está construído. Entón, pues, cada vez tenemos que afilar máis a cabeza para ver cales son as solucións, sobre todo as solucións para a vivenda, que son o que necesitan a xente máis nova, sobre todo para poder irnos desenvolvendo como as novas generacións. Ben, agradecimiento a Salvador, verdad, Algo moi Por favor.
3 años, por favor.